A Deputación ven de presentar unha campaña sobre educación sexual destinada a alumnos de sexto de primaria de toda a provincia. O motivo? En moitos casos hai un exceso de información e, sin embargo, noutros hai unha carencia moi importante de información sexual. E que a adolescencia é unha etapa complicada no ámbito da sexualidade. Que lles pasan moitas cousas no corpo e na mente e que non entenden que a información que reciben é por medios que non son bons. A campaña destinada a uns 1.500 alumnos lévase a cabo por profesionais especialistas. Entonces, co equipo que forman, dous médicos sexólogos, puxemos en marcha esta pequeniña formación que consta de 2 xornadas. A primeira de información xeral e a segunda para resolver dúbidas que, aínda que poida sorprender en pleno 2019, existen entre os rapaces e rapazas. A rapaza siga sin saber que facer cando lles ven a regla. E que sexa a tutora de sexto a que se teña que encargar o tutor. É así, pareceme incrible, pero é así. Entón, fai falla isto. De feito, nas visitas que xa realizaron a uns 200 alumnos constataron a través das súas preguntas que os problemas existen. Porque os rapaces ven porno, os rapaces métense ca rapazas, as rapazas cos rapaces, isto, igual que pasou antes, sigue pasando agora co problema das redes sociales, non? O obxectivo da Deputación é levar esta campaña aos 67 concellos da provincia.